O concello de Monterroso suma aos seus atractivos unha das áreas recreativas máis fermosas e singulares da provincia de Lugo, a Peneda, que conta con todos os servizos necesarios para gozar dun día de lecer. A pouco máis dun quilómetro de distancia do centro da vila monterrosina, este espazo está situado nunha espectacular carballeira e ten o Ulla como gran protagonista. Este emblemático río, o máis longo e caudaloso de Galicia despois do Miño e que dá nome á comarca da Ulloa, nace a uns 12 kilómetros desta área recreativa, da que desfrutan centos de persoas, especialmente nos meses de máis calor. A presencia dun antigo encoro para encanar a auga e empregar o uso da súa forza nos muiños foi aproveitado para a creación da primeira piscina fluvial. Anos despois construíronse ao seu carón outras dúas, de distinto tamaño e profundidade, co obxectivo de que se poidan bañar nenos e adultos. Da auga remansada sobresae unha das esculturas que hai no recinto dedicadas á troita e á pesca desta especie, a máis abundante na zona. Logo de superar o muro da presa, o río cae en cascada xusto debaixo dunha das pontellas que comunican as dúas beiras. Tamén destacan os traballos en pedra, o valado que acouta o encoro, os miradoiros ou os bancos e mesas da zona do merendeiro son de granito. Pero ademais, nos anos 90, foron incorporándose a este complexo diversos elementos etnográficos e arqueolóxicos, moitos deles doados pola veciñanza. Aquí podemos ver moas, canles de muiño, hórreos de pedra, antigas prensas, e chaman especialmente a atención dous sepulcros antropomorfos posiblemente da Baixa Idade Media. Paga a pena, polo tanto, dar un paseo pola fermosa contorna da Peneda, un espazo deseñado para o lecer e o goce de recursos naturais e con instalacións turísticas que converten esta área recreativa nun dos grandes reclamos da Ulloa.